en un libro fundamental sobre as distintas elaborações da idea de experiencia desde Montaigne até Foucault, un libro do Martin Jay que se titula Cantos de experiencia, variações modernas sobre un tema universal. É un libro que toma como ponto de partida a célebre afirmación de Gadamer de que o termo experiencia é un dos máis oscuros que posuímos. O Martin Jay diz que a realidade da experiencia é vaga, que a idea de experiencia é confusa, mas que a pesar diso moitos pensadores de diversas épocas e tradições se sentiran compelidos a se ocupar dese termo problemático. Além do máis, diz Jais, o fixeran con unha intensidade que raras veces acompaña a tentativa de definir e explicar un conceito. E iso acontece, insiste, porque experiencia é un significante susceptível de desencadear profundas emoções en quen le confere un lugar de privilexio en seu pensamento. Non existe entón na tradición unha idea de experiencia ou unha serie recoñecível de ideas de experiencia, porén o que sen dúbida temos é a aparición sincopada de unha serie de cantos de experiencia. Cantos apaixonados, intensos, emocionados e emocionantes, que ten a experiencia como tema ou como motivo principal, si entendemos os termos motivo e tema en seu sentido musical. A experiencia non é unha realidade, unha cosa, un fato, non é fácil de definir nen de identificar, non pode ser objetivada, non pode ser producida e tampouco é un conceito ou unha idea clara e distinta. A experiencia é algo que nos acontece e que ás veces treme ou vibra, algo que nos fai pensar, algo que nos fai sofrer ou gozar, algo que luta pela expresión e que ás veces, algunhas veces, cando cai en maos de alguén capaz de dar forma a ese tremor, entón, somente entón, se converte en canto. E ese canto travesa o tempo e o espazo e resoa en outras experiencias, en outros tremores e en outros cantos. En algunhas ocasións, eses cantos de experiencia son cantos de protesto, de rebeldía, cantos de guerra ou de luta contra as formas dominantes de linguaxe, de pensamento, de subjetividade. Outras veces son cantos de dor, de lamento, cantos que expresan a queixa de unha vida subyugada, violentada, de unha potencia de vida enjaulada, de unha posibilidade presa ou acorrentada. Outras son cantos elegíacos, fúnebres, cantos de despedida, de ausencia ou de perda. E ás veces son cantos épicos, aventureiros, cantos de viaxantes e de exploradores, deses que van sempre máis além do coñecido, máis além do seguro e do garantido, aínda que non saiban muito ben aonde. Eu fiz tamén meus propios cantos de experiencia, tamén intensos e apaixonados, compostos na súa maior parte como ecos, variações ou resonancias de músicas aleias. Tive a inconsciencia de asinalos e publicarlos. E eses cantos foran lidos até onde sei, con moita generosidade, tal vez porque algunhas persoas se recoñeceran neles, non tanto en súa melodía como en seu ritmo, en seu tom, en seu acento, en súa emoción subyacente, na frecuencia vibratoria de seu baixo continuo. Neste momento non posso sino agradecer esas leituras e dizer que este libro, compilación de textos ya publicados, non é outra cosa que unha forma de gratidão ao mesmo tempo retrospectiva e anticipada, e que non ten outra intención que dar un diapasón ou un tom para a posible continuación de unha conversa na cual se poden ouvir tanto concordancias como discordancias. Debo facer un agradecimento especial a máis diferenzas, unha organización dedicada á educación e á cultura inclusivas, non só pela súa acollida sempre incondicional, como tamén no que se refere a este libro, pelo fato de que posa ser ofrecido literalmente entre as linguas. Meus cantos de experiencia estaban referidos á educación e, sobre todo, á leitura. Non traballei nunca a idea de experiencia en relación ás artes, nem en relación ás linguaxes artísticas, meu asunto sempre foi a linguaxe natural, nem en relación ás prácticas artísticas, meu asunto sempre foi a práctica pedagóxica. Digamos que para min, o leitor implícito de meus escritos ou o ouvinte implícito de meus cantos estaba no campo educativo e, sobre todo,
no que no campo educativo ten a ver con falar e escutar, con conversar, con ler e con escrever. No entanto, eses cantos foran lidos por artistas, tanto das artes escénicas como das artes plásticas, e non porque ofrezan unha perspectiva sobre as artes ou unha metodoloxía para as artes, mais sim porque algunhas persoas do campo das artes os consideraran inspiradores en relación ao que eles facen e, sobre todo, en relación ao que acontece con eles. É verdade que pensar a educación a partir da experiencia a converte en algo máis parecido con unha arte do que con unha técnica ou unha práctica. É verdade que a partir de aí, a partir da experiencia, tanto a educación como as artes poden compartillar algunhas categorías comuns. Porén, me parece tamén que o fato de que os meus cantos pedagógicos teñan podido resoar con cantos artísticos teña a ver con o fato de que tratei de construir a experiencia como unha categoría vacía, libre, como unha especie de oco ou de intervalo, como unha especie de interrupción ou de quebra ou de sorpresa, como unha especie de ponto cego, como iso que nos acontece cando non sabemos o que nos acontece, e sobre todo como iso que, embora nos empeñemos, non pode facer con que nos aconteza, porque non depende de nós, nem de noso saber, nem de noso poder, nem de nosa vontade. Penso que se a educación non quere estar ao servizo do que existe, ten que se organizar en torno de unha categoría libre, no sistemática, no intencional, inasimilável. En torno de unha categoría, podríamos dizer, que non posa ser apropiada por ninguna lógica operativa ou funcional. Ás veces é a categoría de natalidade ou de comezo, ás veces é a categoría de liberdade ou de emancipación, ás veces é a categoría de diferenza ou de alteridade ou de acontecimento, ás veces é a categoría de abertura ou de catástrofe. En cualquier caso, unha categoría que teña a ver con o non saber, o non poder, con o non querer. E penso que nas artes acontece algo parecido. Tanto se pensamos na criación, e a criación é ela mesma unha categoría libre, quer dizer un misterio, cuanto si pensamos na recepción, a través, por exemplo, das diferentes elaboracións dunha experiencia estética, trátase sempre de algo que non se pode definir nem tornar operativo, mais sim que de alguna maneira só se pode cantar. Algo no que facemos e no que nos acontece, tanto nas artes como na educación, que non sabemos moito ben o que é, mas que é algo sobre o que temos vontade de falar e de continuar falando, algo sobre o que temos vontade de pensar e de continuar pensando, algo a partir do que temos vontade de cantar e de continuar cantando, porque justamente iso é o que faz con que a educación seja a educación, con que a arte seja arte e, certamente, con que a vida esteja viva, ou seja, aberta a súa propia abertura. Así, insistirei para terminar que non se pode pedagogizar, nem didactizar, nem programar, nem producir a experiencia, que a experiencia non pode fundamentar nenhuma técnica, nenhuma práctica, nenhuma metodoloxía, que a experiencia é algo que pertence aos propios fundamentos da vida, cando a vida treme ou se quebra ou desfalece, e que a experiencia que non sabemos o que é, ás veces canta. E para que este prólogo a meus cantos de experiencia comece con ecos de outros cantos, terminarei con 3 citacións. A primeira, do Peter Hanke, ten a ver con a experiencia como interrupción, e diz así: é verdade que túa lingua de escritor viña e tremía a partir da carencia da fala, unha carencia primaria. Se mesa carencia de fala primaria é do que estabas convencido, non se podía escrever, mais carencia de fala hoxe en día como fundamento da escrita. Hoxe en día cada palabra e cada frase están, antes de cualquier cosa, a disposición de todos como si fosen pesas prefabricadas. Há, diz Hanke, unha carencia de fala sen a cual non se pode escrever, mais esa carencia de fala, ese enmudecimento, podería ser aplicado tamén, me parece, con poucas variacións, ás artes non verbais, nas quais as formas artísticas, sexan quais foren, tamén están a disposición como se fosen un repertorio de instrumentos dos quais sería preciso apenas se apropiar. A segunda citación de Georges Bataille é sobre o carácter intransitivo da experiencia, ou, en outras palabras, sobre o seu carácter salvaxe, autotélico e non regulado, e diz así:
No podendo ter principio en un dogma, o que sería unha actitude moral, nem na ciencia, o saber non pode ser a finalidade nem a origen, nem tamén na busca de estados enriquecedores, o que sería unha actitude estética ou experimental. A experiencia interior non pode ter outra preocupación nem outro fin que ela mesma. A experiencia, dis Bataille, non nos faz mellores, ao menos no sentido da moral dogmática, non nos faz máis sabios, ao menos no sentido do saber científico, e sobre todo non nos faz máis ricos, ao menos a partir dese enriquecimento que prometería o actual mercado de experiencias que entende o suxeito como consumidor. E a última frase será unha frase metodológica de John Case que dis así: todo o que sei acerca do método é que cando non estou traballando penso ás veces que sei algo, mas cando estou traballando está ben claro que non sei nada.